todos e a todas. Eu non vou falar explícitamente do tema da lei do aborto, senón que vou facer unha pequena crónica da reunión de debate público que tivemos o venres pasado na Coraza do Orzán. Unha reunión de debate público que foi promovida por un grupo aberto de homes e mulleres feministas da Coruña, o que estades todos e todas convidados. E eso, bueno, vou empezar así, medio lendo, medio falando. A nosa idea principal foi levar a rúa o proceso de traballo que estivemos a facer sobre as políticas e legislacións represivas que o goberno actual tenta impoñer sobre as mulleres e a sociedade en canto ao tema do aborto. E así, ademais, aproveitar para compartir información recollida coa xente que pasara por ali ou que se quedase e logo realizar un debate público. Tamén teño que dicir que non se tratou soamente dunha acción sobre a lei do aborto e as intencións machistas do goberno actual, senón que tamén se tratou de conectar este tema coas implicacións que teñen as políticas de recortes coa excusa da crise e a hipocresía que estamos a vivir en todos os ámbitos. Por iso, nesta reunión de debate, o que fixemos foi dividir o traballo en distintos puntos que fomos expoñendo as compañeiras, as persoas que se achegaron á reunión. En primeiro lugar, expuxemos o tema das leis do aborto e saúde sexual e reproductiva, facendo unha evolución dende a máis avanzada da lei de Federica Montseny na Segunda República ata a época oscura do franquismo. Logo diso, fixeron falta 10 anos para ter unha lei de supostos no 1985 e 20 anos fixeron falta dende aquela para chegar á lei que temos aínda hoxe, a de 2010, que é a lei de tratos. E que agora o goberno do PP quere derrubar para impoñer unha legislación que criminaliza totalmente as mulleres e reprime a sociedade no seu conxunto cara aos dereitos de saúde sexual e reproductiva. Bueno, o que quixemos deixar claro ao falar deste tema foi que se trataba dunha ameaza á liberdade e dignidade das mulleres por parte dun goberno que é absolutamente patriarcal e opusiano nas súas políticas a nivel xeral e no tema das mulleres aínda máis. En segundo lugar, o que falamos foi da lei da familia, que foi aprobada pola Xunta no 2011. E esta lei para nós é como unha destas xogadas do PP da Xunta para sentar as bases e tentar deslegitimar outras leis que se fixeron con anterioridade, como a Lei de Igualdade, a Lei de Dependencia e a Lei do Aborto, impoñendo un modelo de familia obsoleto, unha idea única de muller como nai e coidadora e falsas promesas de axuda para a reproducción que realmente na práctica tradúcense en recortes directos a infraestructuras e recursos educativos, comedores escolares, en políticas de integración real das mulleres na vida laboral e dos homens na vida familiar, en axudas ao cuidado das persoas dependentes, recuperando, así, e perpetuando roles específicos por razón de xénero. Esta lei da familia do PP é unha das mostras da doble moral e hipocresía que estamos a vivir actualmente en todos os ámbitos. E que, efectivamente, está a sentar as bases, como xa pensábamos no seu momento, para o que viría despois co PP e as reformas da lei do aborto e demais. En terceiro lugar, falouse das organizacións antimulleres que están a gallar poder económico e político a través da aprobación de iniciativas legislativas populares. É curioso como case nunca se levan a cabo estas ILPs, non, que sempre se piden, e en cambio ten un goberno de maioría absoluta como este e sí que se levan a cabo. Bueno, estas organizacións antimulleres que chamamos, o que fan é ofrecer información sesgada, subjetiva, moralista, sin rigor científico ás mulleres embarazadas. Están a ser con cada vez máis frecuencia punto directo de información en caso de dúbidas sobre se ter crianza ou abortar. Dende a propia página web do Sergas, por exemplo, unha das informacións na página de información sobre a interrupción voluntaria do embarazo hai directamente un enlace a unha fundación que se chama Red Madre, da que estivemos a falar neste debate público e que se dedica a terxiversar información sobre o aborto e demais as mulleres. Ah, bueno, e entre os seus servizos tamén ofrecen fotos e vídeos de fetos en avanzado estado de gestación. Estas asociacións e fundacións, etc., reciben, ademais, subvencións por un traballo amateur e tendencioso, mentre se prescinde de proxectos reais de apoio continuo, como preescolar na casa, que falamos antes, ou recortan en servizos de sanidade pública nos que hai verdadeiros profesionais. Bueno, por último, falamos de feminismo, para darlle un pouco de aspecto positivo á reunión de debate,
como unha ferramenta de pensamento e práctica imprescindible para avanzar a sociedade, sen o cal non hai igualdade, por tanto, posibilidad de xustiza social, de democracia, de liberdade, dunha cultura sociopolítica onde todas podamos ser, sentir e construir a nosa comunidade en base ao respeto e a diferencia como unha virtude non como un delito. Non reivindicamos o feminismo como pensamento crítico e transversal e non aceptamos machismos nin de dereitas nin de esquerdas. Por último, e xa para rematar, as propostas de accións que se propuxeron a partir dese día foi facer unha reunión para o venres 14 de setembro, neste caso unha reunión non pechada, pero sí para organizar as próximas accións, ao que estades todos e todas invitadas. O lugar e a hora están aínda por definir. Por outro lado, tamén propuxemos expandir o alí falado, como estamos a facer aquí, ser o contrapunto de organizacións como Red Madre ofrecendo información das mulleres para que elas poidan decidir sen presións ideolóxicas de ningún tipo, a chegarnos a xente máis nova, se propuxo, por exemplo, facer charlas en institutos e escolas sobre saúde sexual e reproductiva. Ademais, agora co tema educativo van facer falla un pouco este tipo de espacios no que a educación se xestione de outros xeitos. Crear unha lista de e-mails para formación directa. Crear un blog e unha plataforma virtual onde todas podamos ter acceso a información que vai surdindo en cada xuntanza, con cada pesquisa, etc. Tamén propuxemos comunicarnos entre nós con outras iniciativas a nivel internacional e nacional e crear unha acción para o día 28 de setembro, Día Internacional de Despenalización do Aborto, que en Latinoamérica se celebra con moita actividade sempre e que aquí aínda non se fai, pero parece que agora hai que facela outra vez. Bueno, empezar a facela como alá. E bueno, creo que nada máis. O que sí, que teño aquí uns papeliños sobre os textos e resumo de leis que estivemos facendo entre todas por grupos de traballo. Non son moitos, son 5 de cada, pero os vou deixar aí por si os queredes mirar.